Bueno, boa tarde ou boa noite a todas e a todos os presentes. Grazas por estar aquí neste acto do Foro Social da Mariña. Un acto, como ben sabedes, dedicado ao transporte, mobilidade, accesibilidade na comarca, situación e alternativas posibles á situación que, de alguna maneira, coñecemos e vimos padecendo xa desde hai bastantes décadas, falo xa, nese sentido. É un tema que, de alguna maneira, suscita interese e, sobre todo, o que ten que suscitar é vontade para arranxar e superar unha serie de eivas e de déficits que temos en materia de mobilidade, tanto cara ao exterior como no interior da comarca. O tema, xa dixe, vai a ser, de alguna maneira, exposto por Miguel Pazos Otón. Miguel Pazos Otón é profesor de Xeografía Humana na Universidade de Santiago de Compostela, foi exsecretario do Instituto Universitario de Estudios de Desenvolvemento de Galicia, o IDEGA, e tamén director do CETUR, o Centro de Estudos e Investigacións Turísticas, ambos os dous pertencentes á Universidade de Santiago de Compostela. Por lo demais, a súa liña de investigación adícase fundamentalmente ao transporte e á mobilidade espacial da poboación. Tamén adica o seu interese e a súa liña investigadora na materia de sustentabilidade social e ambiental no referido ao turismo, órgano neste caso do CETUR, e ambos os dous órganos, tanto o IDEGA como o CETUR, pertencen á Universidade de Santiago. Por lo demais, ele ten un compromiso social tamén e quere facer chegar e divulgar o que é a xeografía e o que son as novas culturas do territorio, e o fai dende unha perspectiva crítica. Dende o foro queremos agradecerlle a súa disponibilidade e, de alguma maneira, agardamos que esta exposición sexa do vosso interese e que suscite tamén interese de traballar a futuro na perspectiva de superar esas eivas e esos déficits que temos tanto nas comunicacións para o exterior como no interior. Ten a palabra Miguel Pazos Otón. Ben, pois, moitas grazas, Xusto. Bueno, quero agradecer ao foro a posibilidade que me brinda de estar aquí con todos vós. Para min é unha satisfacción porque, bueno, a Mariña de Lugo é o meu territorio, digamos, vital, de adopción. Eu non nací na Mariña, pero, bueno, casi me considero un mariñán máis. Bueno, vou aquí tratar de darvos unhas ideas, unhas pinceladas de cousas que eu considero que se poderían facer para mellorar a situación do transporte e a mobilidade nesta comarca. Ben, antes de nada, unha cousa que hai que dicir, que isto é moi importante, é que estamos nunha comarca que ten unha personalidade moi forte. De todos é sabido que a comarca da Mariña é un espacio con unha singularidade clarísima, vinculado ao mar. Está administrativamente na provincia de Lugo, pero, como todos sabemos, bueno, non hai un vínculo tan forte coa capital como teñen outros territorios. Hai máis ben unha personalidade propia que ven en parte dada porque estamos falando de que a Mariña de Lugo basicamente corresponde con unha das antigas provincias do Reino de Galicia, a antiga provincia de Mondoñedo. Por lo tanto, a partir de aí hai unha identidade que ademais ven dada e ven confirmada sobre todo pola liña de costa, pola orografía e por ese carácter distinto que incluso se manifesta no tempo, no tempo atmosférico, no clima. Esta é a antiga capital da provincia, Mondoñedo, e é un punto de referencia, como sabedes, desde o punto de vista cultural, religioso e identitario, pero en realidad estamos falando dunha comarca que podemos decir que é unha grande comarca, a Mariña como unha grande comarca. Eu sempre digo isto porque realmente cando se fixeron as divisións comarcais da Xunta de Galicia, como ben sabedes, subdividiuse a Mariña en 3 comarcas, pero eu creo que estamos ante unha comarca grande e moi importante, desde o Vincedo a Ribadeo, e
polo interior chega ata Pontenova, Mondoñedo, Ferreira, Ourol, etc. É un territorio moi amplo que ten unha gran diversidade, polo tanto, non podemos falar dunha sola mariña, tamén poderíamos falar de varias mariñas, non? Hai que distinguir estes tres sectores, o sector occidental, basicamente Viveiro, aí atopamos importantes instalacións fabrís, industriais, como a Alcoa, o Porto de Cereiro tamén, que é fundamental, e aquí xa empezamos a entrar en materia no sentido de que estas infraestructuras que temos na Nacional 642 deberían desempeñar un papel clave, deberían mellorarse desde o meu punto de vista para permitir unha maior competitividade e sobre todo hai que ter en conta que hai moito tráfico pesado, moito tráfico de camións pesados que utiliza este eixo. Segunda subcomarca sería a Mariña Central, con Foz como referencia, e por último a Mariña Oriental, que a referencia sería Ribadeo, ¿no? Vale. Entonces, digamos que hai como tres subcomarcas, ¿no? Mariña Occidental, Mariña Central, Mariña Oriental. Aquí vos poño un pouco algunhas ideas, pero bueno, imos ir avanzando porque creo que non, que logo ten que haber un tempo para o debate. Esta diapositiva que vedes aquí corresponde con un traballo fin de grau que eu tive a sorte de dirixir dun alumno que é de Viveiro, Jorge Alberti, que algúns de vos coñecedes. Resulta que Jorge Alberti fixo o seu traballo sobre as políticas de transporte e a accesibilidade, sobre todo da comarca da Mariña Occidental, centrándose en torno a Viveiro, e calculou distancias e calculou tempos, non? Entón, desde Viveiro a Lugo, o que fixo el foi calcular estes índices e lle dá un tempo de 70 minutos según o itinerario 1, un tempo de 105 minutos según o itinerario 2 e un tempo de 110 minutos según o itinerario 3, dependendo de por onde vayamos, non? Entón, estamos falando dunha comarca que realmente está nunha situación de inferioridade frente a outras porque, digamos que a súa accesibilidade coa capital provincial non é boa para empezar, non? Pero tampouco coa Coruña, porque se vemos o tempo que se invierte desde Viveiro hasta a Coruña, pois tamén nos damos conta que son tempos moi elevados, non? Máis de 2 horas no último dos casos, non? E logo hai un tema que eu creo que é fundamental, que é básico, e é que hai que pensar que a Mariña é un espacio que, podemos decir que é un espacio en rede, non? A Mariña é un sistema urbano, como decimos nós, policéntrico, non? Aquí non hai unha grande cidade, non hai unha cidade que sobresaia sobre as demais. Aquí temos varias cidades, varias vilas grandes, e cada unha delas ten a súa especialización. Por exemplo, temos Burela, que está especializada fundamentalmente na pesca, na economía da pesca, e que ten un hospital, o Hospital da Mariña. Ribadeo, que é basicamente un centro comercial e de servizos e turístico. Foz, Viveiro, que teñen tamén industria, teñen pesca, teñen unha certa diversificación, e logo Cervo, Xove, Mondoñedo, cada un coas súas características, non? Entón, unha cosa que é moi importante e que quero decir é que esta especialización funcional que implica que ten que haber unha boa conexión entre os distintos lugares da Mariña, non? Porque o que ten Foz non o ten Ribadeo e o que ten Viveiro non o ten Burela. Entón, é moi importante que haxa unha conectividade grande entre o territorio. Sobre todo, hai un feito que é clarísimo, que é o Hospital da Costa, non? É unha infraestructura clave, unha infraestructura sanitaria, e é fundamental que haxa unha boa conexión. Hai varios, 2 ou 3 anos, estuvo cortada a Nacional 642 porque un socavón aí en Burela e resulta que só había un carril transitable, non? Bueno, isto o que fixo foi basicamente illar a comarca e crear unha situación de realmente de aillamento entre as dúas mariñas, non? E isto é un problema, non? Logo xa miraremos como podemos facer con isto, pero xa vos adianto que para min a recuperación do tren, do CEBE, é un tema central. Logo, algunha reflexión así teórica, isto moi rápido, non? Falamos de 3 conceptos, un concepto de transporte, outro concepto de mobilidade e outro concepto de accesibilidade. O concepto de transporte está moi vinculado coa economía, fundamentalmente. É un concepto que xa está un pouco en desuso, digamos, non? O concepto de mobilidade é o concepto que manexamos. Todos queremos ter mobilidade, non? Hai que moverse. Pero, para min, o verdadeiramente importante é a accesibilidade. Por que? Bueno, pois porque todos os cidadáns e as cidadás o que queremos é ter accesibilidade.
e poder chegar rapidamente a un hospital, a un centro educativo, a un lugar de comercio, de ocio. Moverse non é un objetivo en sí, moverse en sí non é nin bo nin malo. O bo é ter accesibilidade. Seguro que vos dades conta do concepto da cidade dos 15 minutos, que se está falando moitísimo, non? Esa idea de ter en 15 minutos todo, non? Ter todo cerca, non? Lóxicamente, eso consíguese con un urbanismo compacto e con bons transportes e con boa mobilidade, non? Claro que hoxe en día, realmente, que se move no mundo de hoxe, non? Porque se falamos de mobilidade hoxe, móvense personas, non? Viaxeiros, os territoriantes, que son persoas que viven nun concello e traballan noutro, mercadorías, información, capitais, hai unha hipermobilidade hoxe en día, non? E logo tamén, digamos que hai como dous enfoques da mobilidade, un enfoque basado na velocidade e outro basado no acceso. O enfoque da velocidade é un enfoque bastante clásico, non? E o que consiste fundamentalmente en falar de grandes infraestructuras, pero o enfoque da accesibilidade pon o foco sobre todo no transporte colectivo e no seu funcionamento, non? Vale, xa presentadas estas cuestións, imos entrar un pouco en materia. Bueno, como vedes aquí, poño esta diapositiva. Eu creo que estamos ante un espacio moi dinámico fora do eixo atlántico, e isto é unha cousa bastante interesante, porque a Mariña de Lugo é doblemente periférica, non? É así, non? Dentro de España, Galicia é periférica, e dentro de Galicia, a Mariña tamén é periférica. Por que é periférica? Bueno, pois porque, como digo, o centro de Galicia sería, basicamente, o lugar central onde se concentra a poboación e a maior parte da riqueza. A ver se consigo aquí, sí. É o eixo atlántico, non? O eixo atlántico que vai desde Ferrol, Coruña, Santiago, Rías Baixas, Pontevedra, Vigo, non? Xa no ano 79 fixose un primeiro plan de ordenación do territorio, que non era un plan propiamente dito, sino que era unha especie de posta ao día de información e unha cosa moi inicial que se chamaba o Plan Director de Coordinación Territorial de Galicia. Neste momento non existía a Xunta de Galicia aínda, non? Era o Estado que facía isto. Ben, pois nese momento, se vos fixades, xa aparece a Mariña como un lugar dinámico, non? Aparece a Mariña, o que sería a Mariña Oriental, sobre todo vinculada a Alcoa e a Viveiro, pero logo o dinamismo total da Mariña configura un espacio, digamos, autónomo por sí mismo, e o que é máis importante, non está vinculado a ninguna capital provincial, non? Ten máis mérito todavía porque, sendo un espacio periférico, digamos que non está vinculado a ninguna gran cidade, non? Crea unha centralidade propia. E aí é onde se pode pensar que a Mariña, en realidad, é como unha especie de cidade con varios núcleos, non? Falo da Mariña litoral, non na Mariña interior, que é outro tema. Pero todo ese continuo, digamos, que podemos ver entre Viveiro, Cervo, Xove, Burela, Foz, Barreiro, Ribadeo, é como un gran continuo, é como unha gran cidade lineal que ao final ten 70.000 ou 80.000 habitantes, non? Se nos damos conta diso, eso é un potencial enorme, porque eso é algo parecido a ter unha cidade estirada, alargada, non? Non é unha cidade convencional, pero é unha cidade estirada e que se nós conseguimos vertebrar ben esa cidade con un transporte público que funcione ben, con frecuencias, etc., teremos moito camiño andado, non? Como vos decía antes, como é un espacio policéntrico, polifuncional, as vilas complementanse entre sí, non? Burela ten o que non ten Viveiro, Ribadeo ten o que non ten Burela, etc., etc., non? Por lo tanto, hai un mercado de traballo que é moi factible e, de feito, hai moitísima xente que vive nun concello e traballa noutro, como todos sabemos, non? Pero que ten que ir en coche, porque non ten outra alternativa a día de hoxe, non? Por lo tanto, un espazo dinámico fora do eixo atlántico, pero marxinado pola planificación radial. E aquí doblemente marxinado, claro, porque a nivel estatal a planificación é radial. España copiou o modelo francés de ordenación do territorio, polo tanto, todo o kilómetro cero empeza en Madrid e as comunicacións fanse coas periferias. Bueno, é certo que se fixo algo no corredor mediterráneo, pero no norte, sabedes o tempo que tardou a 8 en facerse, non? E se vos dades conta aquí, a Mariña ni siquiera está neste mapa, non? Que é un mapa de novembro do 77. A Mariña non figura porque a Mariña é periférica, Galicia é periférica dentro de España e a Mariña é periférica dentro de Galicia.
o poder político, claro, non o ve cerca, non? Hai un centralismo en Santiago, claro que hai, e un centralismo en Santiago, e na Coruña e en Vigo, son os tres grandes polos, e evidentemente, aí, un espazo como a Mariña, ten un problema, e é que non é atendido como se debe, non? Realmente é marxinado, e foi marxinado históricamente. Aquí tedes o esquema radial, isto a Porta do Sol en Madrid, o sistema español, como digo, é radial. Hai autores que nos falaron destes problemas. España, capital, París, que é un título moi provocador, ¿no? Como dicindo, bueno, París, que é a cidade centralista por excelencia, pois en España pasa exactamente igual. España, capital, París, que é dicir, España sempre copiou o modelo francés de ordenación do territorio, ¿no? Pero a costa, como vos digo, agora estou falando da costa, non estou falando do interior da Mariña, eu diría que é unha cidade de cidades lineal, non? Vale, teríamos que empezar a ver a Mariña dese xeito, non? Xa sei que hai moitos localismos, e os localismos son un problema gordo, pero, bueno, a hora da verdade os localismos temos que deixalos ao lado, non? Unha cousa que haxa unha rivalidade a nivel de fútbol, ou a nivel de, non sei, de facer bromas, etc., pero logo realmente temos que pensar en colaborar, se queremos o mellor para o territorio, non? E aquí a colaboración é imprescindible, porque, como digo, ningún concello, ninguna vila, ningún núcleo ten todos os servicios que hai que ter. Non, aquí cada un ten algo. Entón, como non haxe unha cooperación, é moi difícil, porque aquí sí que se pode decir, no caso da Mariña, máis que en ningún sitio, que na unión está a unión é a forza, non? Ou a forza é a unión. Se non hai esa unión, é moi difícil, non? Unha das ideas que eu plantexo, que sempre digo, é que faría falta reclamar unha especie de autoridade do transporte comarcal para a Mariña, non? Claro, hoxe en día eso só se dá ás cidades, ás grandes cidades, non? Pero o feito de que teñamos unha comarca onde non hai unha grande cidade, bueno, pois é unha comarca singular en donde tamén pode haber unha autoridade do transporte comarcal, claro que sí, por que non? Non necesitamos ter unha cidade moito máis grande que as demais, non? Aquí temos unha constelación de cidades, non? De feito, a nivel de urbanismo e ordenación do territorio, as cidades lineais son lugares perfectos para planificar o transporte. Seguro que o coñecedes moi ben o caso da cidade lineal de Arturo Soria, en Madrid. De feito, ainda hai unha parte de Madrid que se chama cidade lineal, porque foi planificada por Arturo Soria, que tamén tiña unha promotora inmobiliaria. Ele era un arquitecto que ademais era promotor inmobiliario, pero era ilustrado. Entón, ele o que plantexaba era que as cidades creceran de forma lineal. Moi curioso, verdad? Pois ele falaba disto, falaba de que as cidades non tiñan que crecer como se fora un ovo frito, non? Non, as cidades tiñan que crecer de forma lineal, porque así habría un corredor central no que habría moitas frecuencias de tranvías, daquela eran tranvías, claro, era o século XIX, cada 5 minutos, co cal sempre habería accesibilidade e acceso ao transporte público. E os dous lados deste corredor central é onde estaría a cidade lineal, non? Isto é unha idea moi importante, porque se o transpoñemos directamente ao caso da Mariña, estamos no mismo. Para min é o mesmo modelo, quero dicir, é que non tedes máis que seguir a estrada que vai desde Viveiro ata Ribadeo. Bueno, son dúas estradas, unha autonómica e unha estatal, e logo autovía, e ao final tedes este modelo. Entón, é o escenario ideal para ter un transporte público eficiente, non? E ademais aquí hai algo moi importante, que xa temos un ferrocarril de vía estreita, temos a infraestructura. Entón, por que estamos deixando morrer esa infraestructura? Por que non se fomenta ese servicio ferroviario, non? Aquí tedes o esquema da rúa da cidade lineal, todo nesta dirección. As cidades lineais son perfectas para a planificación do territorio, non? Que sucede co interior da Mariña? Bueno, é outra problemática distinta, non? Isto é Mondoñedo, aquí está a antiga fábrica da ECAR, bueno, o antigo fito da Nacional 634. Isto é outra realidade. Entón, isto non está na costa, isto está no interior, e aquí hai que pensar noutras formas de transporte adecuadas, como, por exemplo, transportes á demanda, integración de bus escolar con bus convencional, que se subvencione os taxis. Isto faise, por exemplo, en Santiago, non? O Concello dá unha cantidade a cada persoa maior ou dependente, un bono taxi, non? E pode gastalo nun taxi, pois o mellor ten dereito a utilizar X servicios ao cabo do mes, non?
Bueno, é distinta a problemática, pero evidentemente non podemos esquecernos do interior, non? Que estemos falando da costa en ningún momento quere decir que haxa que olvidarse do interior, non? Porque o interior está bastante esquecido, non? Fixadevos estes sinais todavía que son da época de, non sei, de antes da transición, non? O sea, son sinais que son, bueno, de feito ainda pon vivero, non? Quero dicir, isto é Mondoñedo, non? Pero dadevos conta que isto ten moitos anos, non? Ten máis de 50 anos, non? Entón, claro, hai un certo olvido, un certo esquecemento do interior da Mariña. Estamos falando de Alfoz, de Ferreira, de Urol, de Mondoñedo, de Lourenzá, etc., de Trabada, etc., non? Eu creo que a Mariña é un territorio dinámico e é diverso. Temos aquí a Burela, que é unha potencia pesqueira, temos unha figura básica, fundamental, que é a rasa cantábrica, como todos sabedes. Estas son as vistas da rasa, eu creo que son moi interesantes. E logo hai unha cousa moi curiosa, que hai un contraste moi forte entre o que sería o litoral, que é un litoral bastante, bueno, chan e bastante accesible, e un interior, que é un interior complicado, ¿no? Un interior moi complicado, onde digamos, as montañas parten casi desde a costa, sobre todo entre Burela e Viveiro, ¿no? Isto é o interior do concello de Barreiros. Isto está sacado desde as terras, esta imaxe desde as terras de Argomoso en Mondoñedo, nun deses paseos que fixen eu por aí, bueno, moi cerca do Fiouco. Isto é moi cerca do Fiouco, un día de verán sin néboa, ¿no? Por que se forman esas néboas no Fiouco? Agora veremos. Isto está sacado desde subindo pola zona de Romariz, etc., indo para o Cadramón, nunha zona, digamos, intermedia, e, como digo, é un territorio moi variado, non? Falando de planificación, aquí hai un tema fundamental. Para que se planifica o transporte? O transporte e as infraestructuras e a mobilidade planifícanse para un usuario tipo. Quen é ese usuario tipo? Normalmente suele ser un adulto que traballa, que ten carné de conducir, que ten coche propio e que vai e volve do traballo, non? Para esa persoa, para ese retrato robot de persoa, as cousas funcionan, non? Porque hai vías de comunicación, bueno, poden ter problemas, máis ou menos, pero funcionan. Ahora, que pasa coa xente que non ten carné? Que pasa cos nenos, cos adolescentes? Que pasa cos persoas maiores, algunhas mulleres que non teñen carné? Porque antes, a verdade, era moi tradicional que o home conducise e a muller o mellor non. Que pasa con todos eses grupos de persoas, non? A maior parte do territorio non está representado aquí. Entrando xa en materia de infraestructuras viarias, a rede viaria, eu creo que temos tres elementos clave. O primeiro é que é unha rede viaria onde non hai alta capacidade, non? A 8, efectivamente, e o corredor que hai entre Cervo e Viveiro, pero realmente o problema é que a 642 non é unha vía de alta capacidade, ni moito menos, é unha estrada hipermasificada. E encima, a súa alternativa, que sería a A74, esa famosa autovía que non chega nunca, bueno, pues que curiosamente hoxe se aprobou o proxecto do primeiro tramo entre o Carme e Foz, me parece que é, bueno, non hai alta capacidade e só ten unha columna, é dicir, todo descansa sobre a Nacional 642, que ten unha intensidade diaria de tráfico brutal. 11.000 vehículos, 15.000 no verán, pero que ademais en temporada turística satúrase, non? Volvemos ao tren. Que pasa se temos un tren? A maior parte deses fluxos acaban desviándose cara ao modo ferroviario, non? E logo hai outro problema, e é que aquí hai competencia de tres administracións, non? O Estado, que é o que ten a titularidade da A8, pero tamén a Nacional 642, porque é unha vía de interés do Estado, porque conecta con un porto de interés xeral do Estado, por eso termina en San Cibrán. A Xunta, que ten o resto da gran rede viaria, e logo os concellos e a Diputación, non? Entón, moi difícil poñerse a falar a esas tres administracións, sobre todo se son de distintos partidos políticos, como ben sabemos, non? Digamos que hai como unha especie de labirinto competencial entre o Estado, a Xunta e a Diputación, non? Vale, entón, isto é un problema, porque entre Viveiro e Ribadeo, ao final temos dúas estradas. Unha é titularidade do Estado, que é a Nacional 642, e outra é da Xunta. Entón, claro,
como se planifica iso se non hai ningún organismo que se coordine aí, e se na Xunta hai un partido político e en Madrid hai outro partido político, isto complica bastante a situación, non? Se vemos a xerarquización viaria no norte da provincia de Lugo, isto está sacado do traballo de fin de grado deste alumno, de Jorge Alberte, que vos dixen, teño varias imaxes del, e a súa tese, perdón, o seu traballo de fin de grado está colgado en internet, se o queredes acceder, logo está aquí por o enlace, en nunha página web que logo vos direi se vos interesa descargala. Entón temos a rede RIGE, que é a rede de interés xeral do Estado, e o resto que sería, bueno, non, a rede galega, sí. E o sistema que temos é basicamente a 8 por aquí, a Nacional 642, e logo o resto é autonómica e da Diputación, non? Entón, o que vos comentaba, entre Viveiro e Ribadeo temos por un lado o Estado e por outro lado a Xunta de Galicia, non? Logo tamén falaremos da variante de Viveiro, que é outro dos grandes problemas que hai, non? Con un agravante tamén, que está na base de moitos problemas, non? Aquí sempre se falou de que a 8 íase facer polo norte toda, non? Dando servicio ao litoral. De feito, había 3 propostas. Isto é as alternativas que tiña o Estado a hora de facer a 8. Podía facela por aquí, pola Ponte Nova, Lugo, podía facela por aquí, por Mondoñedo e Vilalba, ou podía facer un corredor litoral. Cal foi a que gañou? Pois esta. E por que acabou en Bahamonde a Transcantábrica? Bueno, pois por unha cuestión, en primeiro lugar, de inercia, e en segundo lugar, de economía de medios, non? O que se intentaba era conectar Asturias co eixo Atlántico, e para iso era o máis rápido isto. É dicir, que o que importaba non era o norte de Galicia, sino que o que importaba era que o eixo Atlántico se conectase, sobre todo Coruña e Santiago, con Asturias rapidamente, non? Entón, como sempre, a política está ao servicio dos territorios máis poderosos, non? A Nacional 642 eu creo que é a espiña dorsal da Mariña Litoral e é unha columna vertebral demasiado frágil, non? Xa comentamos que hai un tráfico enorme, que é moi frágil, porque está situada nun espacio donde desaugan todas as augas que baixan das torrenteiras. Eso que provocou que no ano 2023 houbera un colapso total da estrada cerca de Burela. E logo que hai un conflicto de fluxos monumental entre camións pesados, os camións que van a Alcoa, os que van ao Porto de Celeiro, a xente que vai a ver, un Cristo, ¿no? Por decirlo de forma coloquial. O tramo Celeiro-San Cibrao, San Ciprián, que foi aberto pola Xunta, ¿no? E é justamente aquí, no Porto de San Ciprián e San Cibrao, donde se divide a rede viaria entre rede estatal, que termina aquí, e rede galega, ¿no? Vale. Este é o tramo Celeiro-San Ciprián, que é un tramo de corredor de alta capacidade, non? Vale, pero é o único que hai, realmente, en todo o eixo litoral, aparte da A8, evidentemente, non? E esta imaxe é a imaxe daquel, seguro que a lembrades todos e todas, cando colapsou a Nacional 642, non? Durante un tempo bastante grande, había que dar un rodeo moi importante de 80 km para desplazarse entre Viveiro e Foz, me parece que era, non? Logo, creo que se fixe un solo carril e entón algo mellorou a cousa, pero ainda así estivo cortada aquí a altura de moi cerca de Burela, estivo cortada un ano prácticamente, non? Un carril, quero decir. E, evidentemente, todos estes desvíos de tráfico, estes son capturas de pantalla de vídeos de YouTube, por eso non se ve moi ben, non? O progreso que se facía eco desto, non? O que pasou realmente foi que houve un problema coa evacuación das augas das torrenteiras. Parece ser que reventaron un desagüe que había aquí e colapsou por completo toda a estrutura, non? Bueno, isto que quere dicir que é unha comarca, digo, o eixo litoral, que está vertebrado por unha soa infraestructura, que é unha infraestructura de moi pouca capacidade, claramente insuficiente, pero que ainda encima pode colapsar en calquera momento, ¿no? Que foi o que pasou, ¿no? Bueno, disculparedes que estou falando máis do litoral que do interior, pero estamos falando sobre todo do eixo litoral, porque eu creo que é onde máis actuación se pode facer a curto plazo, ¿no? No interior tamén, pero no interior sabemos o que hai que facer: transporte a demanda, integración de servicios escolares, etc. No litoral temos que dar un cambio bastante grande á situación, ¿no? Isto é o que vos comentaba, ¿no?
un corte de un rodeo de 30 minutos de Foz a Burela, a nota de prensa do Ministerio, ¿no? Bueno, desvíase tal. Problemas que veñen a continuación, pois problemas de seguridade vial, ¿no? Porque unha gran parte da Nacional 642 son travesías, e as travesías o problema que teñen é que, ademais de que o tráfico é moi lento, son moi perigosas, ¿no? Como ben sabemos. Esta demanda de infraestructuras é unha constante desde hai moito tempo, ¿no? Nos medios aparece constantemente, ¿no? A A74, a vía de alta capacidade, etc., ¿no? O sea, é un tema que se dá de xeito recurrente. Antes de comezar, unha persoa decíame que a situación era desastrosa, ¿no? Que a ver si facemos algo, ¿no? Bueno, pues a ver si podemos por lo menos generar un debate para que isto empece a mellorar, ¿no? Xa non falemos da temporada estival, porque chega o verán e isto empeza a encharse de coches, de personas que efectivamente teñen todo o dereito do mundo a moverse, a ir á praia, etc., pero que eu creo que a estrada xa non dá xestionado, non? É dicir, e todos os anos imos a máis. A Mariña de Lugo está de moda, en tempos de cambio climático isto é unha maravilla, porque se pode dormir fresco pola noite, incluso en Santiago empeza a ser difícil dormir pola noite xa, eu realmente estou sorprendidísimo, pero ou ben o cambio climático vai moi rápido, ou ben eu xa non me entendo. Pero o certo é que aquí sí, aquí todavía a Mariña está nunhas condicións climáticas boas, ¿no? E isto é moi valorado, ¿no? Logo, pues, outra cosa que vemos aquí é que pintan máis líneas continuas, claro, é dicir, hai moito tráfico, ¿no? Isto é a pescadilla que se morda a cola. Entonces, se hai moito tráfico, cada vez é máis perigoso. Entonces, o que facemos é pintar líneas continuas para que non se poida adiantar. Como non se pode adiantar, cada vez hai máis retencións, máis atascos, a xente cabrease, todo o mundo se pon de mal humor e cada vez vamos a peor. É dicir, isto ten que ter unha solución xa, ¿no? Bueno, sabemos que hoxe se aprobou ese proxecto, algo é algo, pero que levamos 25 anos así, ¿no? E chegamos entón a unha das grandes infraestructuras da comarca, que eu creo que foi fundamental, ¿no? Que é a autovía A8, que para min marca un punto, un antes e un despois, ¿no? Como vedes aquí, pues, eu puxen isto, a autovía A8 é como os pimentos de Padrón, unhas veces abre e outras non, ¿no? Bueno, pues realmente é así, ¿no? É unha obra carísima, unha obra estratégica do Estado, que foi feita sin uns estudios axeitados, ¿no? Calquera persoa residente na Bisbarra de Mondoñedo e arredores sabe perfectamente que ese lugar era o menos adecuado para facer o trazado da autovía, ¿no? Entón, a pesar diso, esta infraestructura cambiou no todo, para ben e para mal, ¿no? Refírome para ben, porque lóxicamente mellorou moitísimo a accesibilidade da Mariña en relación co exterior, con Asturias. É unha cosa impresionante. Antes ir ao Oviedo parecía unha cosa dificilísima, ¿no? Agora Avilés está a unha hora de Foz, unha hora e pico, ¿no? Ir a Luarca non é nada. O aeroporto de Asturias é casi o aeroporto da Mariña, ¿no? É dicir, tardades menos en ir ao aeroporto de Asturias que en ir a ningún outro aeroporto, ¿no? Entón, é unha infraestructura moi importante, pero que pasa? Que solamente beneficia a Mariña central e oriental, ¿no? Ademais, foi demorada moitísimo, foi os tramos foron abertos a contagotas, foi a última autovía en facerse, é dicir, sempre se repite o mesmo, ¿no? A marxinación crónica, digamos, o retraso infinito, ¿no? Era o mesmo que pasaba coas autovías da meseta, ¿no? Non sei se vos acordades, a finais da década dos 90, que sempre iban a chegar, pero nunca chegaban, ¿no? Ao final, unha delas chegou no século XXI xa, ¿no? Bueno, aquí pasou o mesmo, ¿no? A A8 empezou a ver o primeiro tramo no 2007 e o último tramo no 2014, ¿no? E, ademais, ten a particularidade de que na comarca da Mariña deixa sin servicio toda unha gran parte da Mariña. E isto é unha cosa bastante curiosa, porque no norte solamente hai 3 tramos en donde pasa isto. Na Mariña de Lugo, aquí nos entornos de Santander, Torre la Vega, e logo na área metropolitana de Bilbao. É dicir, que é unha excepción, ¿no? Realmente a Mariña
é unha excepción. O lógico sería que houbera un servizo a toda esta comarca, non? Esta imaxe da 8 desde o Padornelo, en Mondoñedo, un día de inverno de boa visibilidade, e, bueno, aquí vese ao longe xa a costa, vese as primeiras casas de Foz, me parece, non? E fixadevos, é un trazado que para esta parte da comarca foi fundamental, porque acorta moitísimo o tempo e as distancias, non? Mondoñedo-Ribadeo é un trayecto que se fai nun suspiro hoxe en día, non? Pero eso sí, se non tedes coche, dadevos por perdidos, non? Foi unha obra moi cara, foi unha obra con un certo impacto ambiental e con problemas, non? Os problemas da néboa, pois, como ben sabedes, están aí. Isto, un poste que subiu o taxi Pepe de Mondoñedo, a autovía 8 no Fiouco, cortada por neve, etc. Todos sabemos como foi isto. No traballo fin de grado de Jorge Alberte, cartografiar toda esta zona e fixarase bastante na orografía, na litografía, etc. Realmente isto xa se sabía, non? Era algo que os técnicos sabían perfectamente, non? E en plan deportivo, en plan irónico, en plan gracioso, pois aquí saco esta imaxe dun partido de fútbol entre o Mondoñedo e o Abadín, que foi chamado o derbi do Fiouco, non? É dicir, o Alto do Fiouco empezou a ser coñecido en todas partes e toda Galicia se enterou do que pasaba no Alto do Fiouco e empezou a sair nos medios, bueno, por un motivo que realmente non é un bon motivo, pero bueno, o certo é que acabou chegando a redes sociais e a todas partes, non? A 8, ademais, ten algo moi positivo que por fin solventou o gran problema histórico que era en torno á ría de Ribadeo, que aquí pon ría de Leo, pero non é ría de Leo, non oficial é ría de Ribadeo. Aquí hubo un problema cos asturianos, en fin, unha historia bastante complexa. Pero, curiosamente, claro, a 8 resolveu moitísimos problemas de accesibilidade. Antes había que dar un rodeo por aquí, por Vegadeo, de 20 e pico kilómetros, e agora, claro, cruzades a ría e non vos dades conta, pero cruzades en coche e cruzades andando tamén, porque hai unha pasarela peonil. Entón, entre Galicia e Asturias, a accesibilidade é máxima, non? E isto que consecuencias ten? Bueno, pues, que Ribadeo pasou a ser a gran cidade do occidente de Asturias. Isto é un tema interesantísimo, porque desde Luarca para todo o occidente asturiano a gran referencia é Ribadeo. Ribadeo é un núcleo comercial, un núcleo turístico moi importante, non? Entón, claro, Ribadeo medrou moito nos últimos anos, e isto creo que todos o sabemos, pero en gran medida gracias a esa autovía, porque se lle abriu de repente un mundo, non? Un mundo que antes estaba pechado, non? Claro, si nos para ir a Ribadeo tenemos que dar esta volta, non íbamos. Pero agora, con esta autovía, claro, é que é un suspiro, non? Entón, as infraestructuras nunca son neutras. As infraestructuras, se decidimos facer unha infraestructura, sempre vai haber uns beneficiados e uns perjudicados, non? Entón, claro, aquí, lóxicamente, que engaña é Ribadeo, non? Bueno, que me parece ben que gañe, porque a autovía non podía ir por outro sitio que por aquí, non? O tema é que pasou co resto da Mariña, non? Vale. Entón, eu sempre digo que a 8 foi un antes e un despois, non? E logo chegamos ao tema da 74, non? Aquí aparece Sara Montiel fumando espero a 74 que eu quero, non? Curiosamente, esta mañán tive que retocar aínda a presentación porque me enterei de que justamente hoxe se aprobou o proxecto, non? Para facer este pequeno tramo de 6 km que levamos décadas esperando, non? Bueno, claro, que parece unha gran noticia, pero, claro, levamos un montón de tempo esperando isto, e por outro lado, é un tramo de 6 km, non nos vayades a pensar, non? Entón, claro, a A74 é a continuidade furtada da 8, non? E por que é necesaria? Bueno, é necesaria por moitos motivos, pero sobre todo porque hai un tráfico infernal, porque hai industria pesada, porque hai un porto que é o de Cerero que é moi potente, e, bueno, por un tema de continuidade da rede viaria, non? Entón, hai 3 tramos que se están en distinta fase, non? Barreiros-Foz xa pasou a fase de alegacións, isto foi o que cambiou hoxe. Aquí habría que poñer aprobado, non? Xa pasou esta fase, vale. Non o cambiei porque, bueno, como foi hoxe mesmo, pois digo, bueno, xa o digo de viva voz, non? Foz Burela en redacción e Burela San Ciprián conselado, non? Conselado, que significa eso? Bueno, pois o que queirades, non? O sea, nunca hai xón, non?
20 anos sin un só kilómetro, non? Bueno, pois eso, aquí tedes a cronoloxía, non se fixo nada, realmente, non? E por que non se fixo nada? Pois, basicamente, porque non hai diñeiro. E por que non hai diñeiro? Pois porque non é unha prioridade para o Estado, non? Evidentemente, o Estado invirte, supostamente, donde debería invertir aquí, pero non invirte nos sitios que máis se necesitan, invirte nos sitios onde máis rentabilidade electoral pode obter, moitas veces, non? Consenso no fin, guerra na culpa, non? Todos queren a 74, pero discrepan en quen é responsable do atraso. Aquí tedes, pois eso, o PP di que é o goberno central, que non ten vontade, o goberno central di que o proxecto avanza e tal, que nega o bloqueo, e o BNG denuncia 20 anos de espera, non? Cando estará? Bueno, pois, a saber. Eu creo que a mellor nin o chego a ver eu, non? A mellor vos tampouco, non sei. A mellor hai alguén aquí que chega a ver, pero non sei. Xa nese traballo que fixo este alumno noso, Jorge Alberte, realmente analizaba por que fai falta esa autovía, non? É dicir, sobre todo porque temos unha gran industria aquí que é Alcoa, que realmente, claro, demanda unha infraestructura potente, non? Entón, non é tan complicado de justificar, non? Claro, aquí xa entramos en temas políticos. A Xunta de Galicia denuncia o bloqueo da autovía da Mariña polo goberno de España, e di que así non funciona a vía de alta capacidade, non? Esta é a 74, o trazado. Tampouco que sexa un trazado maravilloso, non? Como vedes, dá bastante volta, pero claro, o territorio que é un territorio complexo, non? Donde hai moi pouca plataforma litoral, sobre todo a partir de aquí de Burela, e en riba esa plataforma litoral está moi poboada, non? Entón, claro, complícase bastante o trazado, pero eso non é un obstáculo, non debe ser un obstáculo, non? En definitiva, este é o trazado previsto, non? Bueno, pues, esta é a zona na que estamos. Todo isto, insisto, son décadas e décadas de retraso o que se leva, non? E isto aquí sí que o puxo en hoxe, que é o día de hoxe, 19 de xuño de 2026, Transportes aprobou el proyecto de la A74 entre o Carme e Barreiros con 123 millones de presupuesto. Aleluya, pero, cuidado, é un tramo de 6 kilómetros, quer decir, que é o que estamos celebrando? Estamos celebrando que se aprobou un proxecto e encima dun tramo de 6 kilómetros, o sea que menuda celebración, vamos, é para, despois de casi 30 anos, non? En fin. Outra gran movida, e agora vou falar do tren, que vai vir agora, é a variante de Viveiro, non? Eu sempre digo, pois eso, a variante 2000 anos ou pasarán máis de 1000 anos, muchos máis, non? Esta era a variante prometida no 2017 e esta é a variante nova que prometeu a Xunta de Galicia agora, non? 25 anos de promesas tamén. Por que é necesaria? Evidente. Viveiro é unha cidade que un núcleo urbano que colapsa porque os camións, todo o tráfico pasa polo centro. Encima, no verán, o turismo, pues, o que provoca é un tapón continuo, non? Había unha idea de facer un viaducto, unha ponte pola ría, pero eso os veciños alegaron, finalmente eso descartouse e agora a Xunta saca outra proposta que tampouco recibe a visto bo de todo o mundo, ni moito menos, non? O último episodio deste culebrón é que en decembro de 2025 Rueda anunciou un proxecto novo, dúas variantes terrestres convencionais, pero non en vía de alta capacidade, é dicir, que o que se promete aquí non é unha vía de alta capacidade, é unha estrada convencional con un límite de 50 ou 60 por hora, sin carril de adiantamento e encima, eso, que vai a tardar aínda, ¿no? Porque isto é simplemente a promesa, digamos, ¿no? Dous trazados, unha variante por fases, ¿no? Unha variante leste e unha variante oeste. Evidentemente, a máis importante e a prioritaria é a variante leste, que é a que comunica Viveiro, Celeiro, etc. coa A8, ¿no? E logo a oeste pode esperar. E cando decimos que pode esperar, pues é que poderá esperar e a saber, ¿no? Ninguna das dúas está construída, Custo global dos dous tramos, 62 millóns de euros. A ver, é moito dinheiro, 62 millóns de euros? Bueno, non sei se é moito dinheiro, pero realmente, tendo en conta o que costa outras infraestructuras, non parece tanto, ¿no? E aquí tampouco hai consenso. As xuntas o que quere é unha estrada convencional na variante e o BNG e o PSOE non queren iso, non? Entón, pois así estamos. Ainda así, parece ser que agora sí que hai unhas alegacións para que se faga, bueno, para que realmente eso no futuro poda ser desdoblado en vía de alta capacidade.
pero que o trazado que está en proxecto creo que non permite iso en encima, non? A conselleira decido que se invierte 40 millóns nas estradas da Costa Norte, a variante de Viveiro avanza cara unha nova variante para descongestionar o centro urbano. Veu o presidente da Xunta a Viveiro, presentou isto. Bueno, o certo é que esta variante, que esta é a parte leste, que é a máis importante, como digo, porque comunica o Porto de Celeiro coa corredor de alta capacidade e o propio núcleo de Viveiro, pois ten moitos problemas, non? Parece ser que os veciños de Magazos presentaron tropecientas mil alegacións porque rompe por completo o núcleo, non? A ver, é complicado o tema das infraestructuras, pero todo se solventa se hai vontade e máis diñeiro, non? Se se queren facer solucións low cost, eso é moi complicado, non? Entón, pois, eso, é un proxecto que nace xa mal, non? Nace con eivas. Transporte público. Aquí xa falamos de buses e de trens. De buses vou dicir pouca cousa, porque a situación é mala, o sea, malísima. Isto é no ano 2018, cando Jorge Alberti fixo o seu traballo. Daquela había 3 servicios diarios entre Viveiro e Ribadeo con un tempo de 1 hora e media. Claro, que se tarde 1 hora e media aí entre Viveiro e Ribadeo, xa me diredes se isto é competitivo ou non, non? Non os actualicei, pero supoño que será algo semellante o que está pasando hoxe en día, non? Viveiro Ferrol, 2 servizos, 90 km, 120 minutos. Viveiro Lugo, 94 km, 105 minutos. Viveiro Coruña, un servicio. E os domingos non hai, me parece. Ou os sábados. E 145 minutos. É dicir, 2 horas e 25 minutos para ir de Viveiro a Coruña. Claro. Aquí xa falamos de accesibilidade exterior. E o problema está en que xa ter coche convírtese nunha necesidade, porque se non tes coche, como te moves aquí, non? Algúns alumnos nosos que son desta zona, ao final utilizan BlaBlaCar ou fan o posible por ter un coche, porque senón é que non teñen posibilidade ninguna, non? Viveiro Santiago de Compostela, 170 minutos, é dicir, prácticamente 3 horas, non? Eu creo que con isto xa se di todo, non? Obviamente, se falamos de que a Mariña é unha cidade continua, o normal sería que houbera un transporte urbano, público, interurbano, con unhas frecuencias moi potentes, cada 15 minutos, cada 20 minutos, autobuses indo, volvendo, etc. Sería posible? Sí que sería posible. Tería viaxeiros? Tería. Pero claro, o que non se pode facer é que a xente vaya no transporte público cando non hai transporte público. O sea, hai que ofrecer, hai que cambiar, hai que traballar na oferta. Se queremos que a demanda creza, temos que ofertar algo. Se non ofertamos nada, pues, lógicamente a xente vai ir no coche. Que problema hai? Que as familias teñen 1, 2, 3, 4 coches. Hai casas onde hai 3 coches. Isto, supoño que todo o mundo que está aquí o sabe. E é que iso é un gasto enorme para unha familia. É dicir, un coche xa non é só comprar o coche, sino todo o que implica o combustible, os cambios de aceite, os talleres, a ITV, todo. Isto é unha cousa que é así. E por fin chegamos ao tren de vía estreita, que para min é un dos grandes protagonistas da noite, non? Insisto, pido disculpas por non atender suficientemente a Mariña Interior, pero claro, vamos a falar agora dunha infraestructura que está aquí na costa, non? E que creo que ten que cambiar. Sabemos que houve un proxecto dun ferrocarril de vía estreita para Mondoñedo no século XIX que non chegou a facerse, pero bueno, eso eran tempos heroicos, non? Que temos aquí? Aquí o que temos é unha infraestructura dunhas potencialidades tremendas, e a situación que temos aquí co tren de vía estreita é demencial, non? É dicir, fixademos, foi inaugurado xa no franquismo, digamos, non? Todo foi feito durante o franquismo e vendeuse como unha gran obra de enxeñería. Bueno, foi un esforzo inversor bastante grande, non? Bueno, unha vez que está feito, pois a verdade é que non se comprende como non se saca máis partido, non? Temos 4 servizos por día entre Ferrol e Ribadeo, 3 horas de Ferrol a Ribadeo, 100 supresións de servizo entre xaneiro e marzo de 2016, 100 supresións de servizo entre xaneiro e marzo de 2016 e vía única. Infraestructura e material, ao límite. Antes era FEBE, agora FEBE só existe a nivel de marketing, e Renfe. A infraestructura está claramente anticuada, os sistemas de seguridade son bloqueo telefónico, que é o sistema máis inseguro que hai, xa non falemos do RTMS famoso, estamos ante un bloqueo da época de Mari Castaña, ¿no? Con chamadas de teléfono.
Eso que implica que se non hai dobre vía, os trens van moi lentos, porque, lóxicamente, hai que ter todas as precaucións do mundo para que non haxa accidentes, non? E o material rodante, pois, que vos vou a contar? Son trens antiquísimos, trens que non pasarían unha ITV ferroviaria, non? Se houvese, non? Bueno, que sí que hai, pero evidentemente os ciudadanos non o saben, non? Pero é que ademais o tren aquí, na Mariña Litoral, eu creo que é un sinal de identidade, non? Xa non é solamente un medio de transporte, sino que é algo que todos os habitantes da Mariña teñen moi interiorizado e moi asumido, non? Entón creo que é unha cuestión tamén de orgullo, e creo que é un proxecto en torno ao cal vale a pena unirse e sumarse, non? Bueno, pois é unha singularidade, non todos os territorios de Galicia teñen a sorte de ter unha vía férrea, pero aquí sí, aquí hai, non? Entón, estes son tramos da antigua vía na parte cerca de Ribadeo, xa que temos esta infraestructura, a ver se podemos mellorar. Isto é a estación de Burela, por exemplo, non? Isto, ademais, o tren de vía estreita aquí ten unha cousa boísima, e é que as estacións están moi ben situadas, non? Ao mellor esta de Foz, igual non tanto, pero bueno, a ver, está a menos dun kilómetro do centro, non? Pero se vos dades conta, por exemplo, a de Burela está moi ben situada, a de Ribadeo está moi ben situada, a de Viveiro tamén. Quero decir que ten todos os requisitos para que isto se convirta nunha especie de metro da Mariña, non? Ahora veremos que tipo de metro pode ser, pero hai unha figura que xa vos adianto, que é o tram-tren. E o tram-tren é un tranvía, aparentemente un tranvía, que circula polas cidades como un tranvía e logo pode aproveitar os tramos de vía convencional nos tramos interurbanos, non? Logo veremos exemplos. Bueno, o que sí hai que decir aquí en Burela é que hai unha estación intermodal, non? Isto sí é certo, non? Temos a estación de bus ao lado da de tren. Parabéns, non? Isto é unha cosa que hai que decir que funciona, non? Que non podemos decilo de todos os lugares, en montón de. Como digo, pois para min o FEB é algo máis que un sinal de identidade. E o tren, sabemos todos e todas que está sentenciado, non? Os artigos periodísticos, Pablo González, que é un especialista en transportes da Voz de Galicia, titula La lenta eutanasia del tren del norte. Isto que implica? Que hai un proxecto de matar o tren. Unha eutanasia é unha morte asistida, non é unha morte natural, é unha morte na que alguén apreta o botón, non? E aquí están apretando o botón para cargarse este tren. Como? Bueno, para empezar renovando os servizos, pero tampouco poñen revisores. Non hai venta de billetes, se non hai venta de billetes non hai estadísticas. Se non hai estadísticas, o discurso é aquí ninguén utiliza o tren. Entón, claro, hai ese problema, non? De Ferrol a Sor en tren, 3 horas e 15 minutos, por lo menos a viaxe foi gratis. Por que foi gratis? Pois porque non hai revisor, non hai interventor. Claro, así non hai datos, non se venden billetes, a xente vai sin billete e dirán, pois o FEB é que o collen eso, 4.000 persoas. El viaje a ninguna parte del tren en Galicia, han decidido dejar morir a todo lo que no es AVE. E isto é realidade, non? A nivel ferroviario, todo o esforzo vai para o AVE. Que pasa? Que os territorios que non teñen AVE son de segunda división, ou de terceira, ou de cuarta. Na Mariña de Lugo, o AVE xa nin se ve, nin se intúe. Habería que ir a Lugo. Lugo está empezando a ter agora, por fin, algún servicio ferroviario, algún, con Madrid. Pero bueno, daquela maneira, non? E hai que ir a Lugo. Lugo tampouco está aí ao lado, non? Quer dicir, tanto AVE, pero que pasa cos territorios que non teñen AVE? Que pasa co norte da península? Por exemplo, País Vasco ainda non ten AVE, Santander tampouco. Quer dicir, e como podemos viaxar de Galicia a Asturias en tren? En isto, en estas cafeteras con rodas, que fan un ruido tremendo, non é posible, non? Eso sí, o que temos é un tren de luxo, non? O Expreso Costa Verde, para a xente que teña pasta e que se queira dar un luxo aquí a todo trapo pagando 4.000 euros, non? E tamén temos un tren turístico para viaxeiros románticos que fuman en pipa e escriben poesía mentras ven as fermosas paisaxes de Galicia, non? Isto é para o que sirve este tren. Realmente
é unha pena, non? É unha pena que todo se limite a iso, non? Hai iniciativas moi boas, incluso o Colexio de Arquitectos para recuperar o tren, falando un pouco da Mariña como algo vertebrado polo ferrocarril, e Herminia Pernas, que penso que é a cronista oficial de Burela, se non me equivoco, non? Vale, pois é unha persoa que deu esta... Bueno, isto era unha especie de taller a bordo do tren, non? No que os viaxeiros e as viaxeiras iban recibindo información, iban vendo a paisaxe. Bueno, estos son cousas moi interesantes porque contribuyen a afianzar a imaxe do ferrocarril, non? Entón, cal é a miña idea, a miña proposta? Bueno, pois a miña idea é o metro lixeiro da Mariña, non? Unha liña que xa segue o ese natural do poboamento costeiro, non? Viveiro, Xove, Burela, Foz, Ribadeo. Cidade lineal policéntrica, 50 km. Para que inverter o territorio? Para a mocidade, para as persoas maiores, comunidade inmigrante de Burela, en boa parte sen carné, conexión cotiá entre vidas, traballo, hospital e instituto. E logo o turismo tamén. O turismo, evidentemente, vai utilizar ese tren. Os turistas, bueno, non sei, pero cando facemos turismo, normalmente o que queremos é deixar o coche no garaxe e punto, non? Bueno, sabemos que se temos un tren, é posible que utilicemos se o tren nos deixa na praia, e ademais é que hai apeadeiros ao lado das praias, é dicir, que está todo, incluso na praia das Catedrais. Lembro que unha vez que fixéramos un estudio para o Concello de Ribadeo, daquela estaba Fernando Suárez, e fóramos co alcalde ali, a praia e todo, e realmente unha das solucións que eran máis interesantes era poñer un apeadeiro na praia das Catedrais e facer que se pudiera acceder á praia en tren. Isto era unha idea moi interesante que nos manifestara él e que eu creo que tiña todo o sentido do mundo, non? Bueno, isto é o que vos decía, non? Hai modelos, hai ideas, non hai que inventar nada novo, isto xa existe, non? O tren de Alicante, na provincia de Alicante, todo o litoral, Alicante, Benidorm, etc., existe isto. Isto que é un tranvía que utiliza as vías férreas, entón é perfecto, porque é un híbrido que utiliza a vía convencional e tamén pode circular en superficie polas cidades. Claro, isto é unha maravilla, non? Tamén pode ir soterrado, é moi versátil, non? O tren de Alicante, aquí tedes o trazado de Alicante, Benidorm, etc., non? En Cádiz tamén pasa o mismo. Atención, Xunta de Andalucía é a que fixo isto. Xunta de Andalucía, vale? Aquí foi a Generalitat Valenciana, aquí a Xunta de Andalucía. Agora pensemos na Xunta de Galicia. Trambaía de Cádiz. En Cádiz teñen tren de cercanías de Renfe, que vai por aquí, comunica con Jerez, pero logo teñen este tren tram tamén, que vai por esta parte da aglomeración, non? San Fernando, que tampouco é que sexa unha zona hiper mega poboada, a zona máis poboada está por aquí, vale, pero que eso, hai en casi todas partes estas cousas, non? Isto é en Alemanha, un dos primeiros trens que houve, non? Vedes que o tren, que isto é un tranvía, que logo, vale, por aquí circula en tramo urbano, aquí está na cidade, pero logo por aquí circula en vía convencional, e tampouco fa falta que estea electrificada. É dicir, isto que se transporte, turismo, desenvolvemento local, etc. Outra imaxe, neste caso como outra IA, esta era con Gemini de Google, e isto pedillo a Claude. O mismo rollo, non? Viveiro, Xove, Cero, Burela, Foz, Barreiro, Ribadeo, Porto, Alcoa, Hospital, Praia das Catedrais, enlace co interior pola 8, enlace cun bus interior cara a Mondoñedo, Lugo, Valadouro, non? Utilizar o tren como a columna vertebral. E a partir de aí, nas estacións de tren, claro, poñer os autobuses, porque os taxis, porque senón non ten sentido. Isto en Burela xa existe, non? Temos unha intermodal. Supoño que non foi premeditado, foi unha casualidade, pero xa existe, felicidades. Agora vamos a intentar aplicar ese modelo a todas partes, non? Ribadeo, Praia das Catedrais. Porque iso é o que pasa en todos os países normais, digamos, non? Que modelo de mobilidade? Xa vou rematando, non sei canto tempo levo, creo que hai que ir concluindo, verdad? 5 minutos, creo que xa está ben. Que modelo de mobilidade? Bueno, pois, nos levamos moitos anos predicando no deserto, non? E a verdade é que, en certa medida, é un pouco decepcionante, porque
sabemos todos o que hai que facer, pero non o facemos, non? Bueno, non o fan os que o teñen que facer. De feito, eso, publicamos en medios digitais, intentamos facer divulgación. Aquí, por exemplo, este é un artigo sobre o ave en Galicia, non? O ave que sempre se percibe como algo milagroso, non? Bueno, pois o ave realmente non é tan milagroso. É un medio de transporte que beneficia a unhas partes moi mínimas do territorio e a uns colectivos moi mínimos do territorio, non? Pero que a Mariña de Lugo, por exemplo, non lle dá ningún beneficio, é dicir, é así, non lle dá ningún beneficio, non? E claro, isto é a viñeta humorística que mellor condensa todo, non? O sea, isto é o que está pasando ese día no mundo ferroviario, non? Alta velocidade, un tren moderno, carísimo, de diseño, un usuario. E logo, velocidade normal, un tren antigo e todo o mundo esperando. Tamén é certo que, bueno, poderíamos entrar en detalles, pero eu teño unha teoría de por que se invertiu tanto na alta velocidade, pero bueno, mellor casi a contamos logo ao acabar, se queredes, tomando algo, non? Porque hai moitas razóns detrás deso, non? Pero son algunhas creo que son bastante escabrosas, non? Que se pode facer? A batalla da gobernanza? Bueno, pues para a Mariña é fundamental que se senten o Estado, a Xunta e que falen, non? Os puntos de vista son distintos. O Estado recoñece un déficit histórico, a Xunta de Galicia non ten interés activo no ferrocarril e o BNG e a sociedade civil din que sí, non? Claro, isto é PSOE, isto é PP, isto é BNG, vale. Para mí, un dos grandes problemas é este, que a Xunta de Galicia non ten ningún interese no ferrocarril. A Xunta de Galicia podería copiar o modelo que hai noutras comunidades. E agora veremos, non é tan difícil. Nós fixemos un estudio para o Parlamento Europeo no que analizábamos distintos modelos de xestión de empresas ferroviarias regionais. E realmente, sabedes unha cousa, que incluso en Francia, que é percibido como o país máis centralista do mundo, a xestión dos trens faise toda desde as rexións. Unha cousa alucinante, non? En Italia tamén. O sea, o normal é iso, o raro é o caso que temos aquí, non? Entón, a Xunta de Galicia, que é o que ten que facer? Liderar. A Xunta de Galicia ten que liderar, ten que dar un paso adiante, é dicir, bueno, vamos a crear unha empresa de ferrocarrís. Non é tan difícil. No País Vasco fíxose, nos anos 70, Euskotren, ten servicios de cercanía, regionais, etc. Frecuencias cada 30, 15 minutos, 10 minutos. Isto é pedir demasiado? Non sei. A infraestructura existe. Este é o tren. É vía estreita tamén. Non é unha cosa de extraterrestres, non? Ferrocarriles de la Generalitat Valenciana. O mismo. Ten unha empresa da Generalitat Valenciana. Alguén pode decir, non, é que a política, claro, os políticos de esquerdas, os políticos de dereitas, non. Aquí fíxose con políticos de dereitas. Isto foi o PP. Época de Camps, aínda, para máis simple. O sea, é que, non sei se me explico, xa non é un tema de esquerdas ni de dereitas, é un tema de sentido común, non? Baleares, Serveis Ferroviarios de Mallorca, tamén ten os seus propios trens. Baleares, Mallorca, a illa de Mallorca, con trens, pois eso, cada 5, cada 10 minutos. Baleares, Mallorca. Andalucía, o mesmo. Andalucía ten os ferrocarriles metropolitanos de Andalucía, que xestiona tramtrens, etc. Entre eles o tren que vos dixen da Baía de Cádiz, pero tamén ten en Granada, tamén ten en Sevilla, etc. Cataluña, claro, evidentemente, Cataluña, como non iba a estar neste clube de territorios con empresas ferroviarias propias, non? Igual que o País Vasco foron os primeiros que o tiveron, non? Fixademos toda a rede de ferrocarriles propios que ten a Generalitat de Cataluña, non? Ante este panorama, claro, a pregunta que nos facemos non é por que a Xunta de Galicia non lle interesa o ferrocarril, porque a Xunta de Galicia, según o Estatuto de Autonomía, podería asumir competencias ferroviarias. Tería que falar co Estado, tería que haber unha cesión desa infraestructura que, evidentemente, o Estado parece que non lle interesa nada, porque a está deixando morrer. Claro, a Xunta de Galicia debería decir, oiga, vostede non lle interesa esta vía entre Ferrol e Ribadeo? Bueno, pues pásena a min, por menos, non? Vou intentar facer algo con ela. Eso sería o normal, non? Pero non, no normal parece que non é o que se está facendo, non? Entonces,
claro, tería todo o sentido do mundo, porque é un servicio regional, un servicio que dá mobilidade ás persoas dentro dun contorno metropolitano, pero a Xunta de Galicia non lle interesa o ferrocarril. É así. Problemática da mobilidade en Galicia, explicada aos non ibéricos en 15 puntos. Bueno, máis artigos de divulgación, e logo temos un problema tamén aquí, que é un problema que creo que en gran medida é cultural, pero bueno, creo que se podría solventar facilmente se houvese máis oferta, ¿no? E é que a xente está moi apegada ao coche, ¿no? Bueno, isto en certa medida é normal, porque se non hai unha oferta de transporte público, pois temos esa cultura do automóvil, ¿no? Pero bueno, isto é un tema que tampouco me quero estender. O importante é crear espazo público, fixadevos na praza da Catedral de Mondoñedo, a diferencia entre isto e isto, ¿no? Que preferimos, ¿no? Bueno, pero temos isto, ¿no? O Carmagedón, a apocalipsis do coche, ¿no? De accesibilidade aérea, o mellor pensades que é un chiste, pero non é un chiste, moi importante para os territorios. Claro, a Mariña de Lugo ten a gran sorte de ter un aeroporto moi cerca, que é Asturias, vale? Para a parte oriental da Mariña, sobre todo Ribadeo, é o aeroporto máis cercano. Para Viveiro, probablemente sexa o da Coruña, pero bueno, aí deben andar aí, ¿no? Se hubiera unha autovía desde Viveiro a Ribadeo, toda a Mariña estaría moi cerca do aeroporto de Asturias, ¿no? Pois, por que non? Se queremos que a Mariña sexa un destino turístico, pois o normal é ter un aeroporto cerca, porque a Mariña xa o ten, é o aeroporto de Asturias, ¿no? Claro, es que é un aeroporto de outra comunidade. Bueno, e que? E que? Non estamos na Unión Europea. Estamos na Unión Europea, igual que o aeroporto do Porto. Es que é un aeroporto de outro país. Bueno, pero é que en Europa pasa iso. Hai un aeroporto trinacional. Basilea, Suiza, Mulhouse, Francia, Friburgo, Alemania. Esas tres cidades de tres países distintos, un dos cales non están na Unión Europea, comparten aeroporto. Entonces, onde está o problema? Temos isto, pero isto ten tamén un xoguete, ¿no? Pero bueno, temos algo, ¿no? E logo está a mobilidade diaria, que é a que realmente lle importa a xente, ¿no? E é a que non está resolta. Traballadores de Alcoa, traballadores de conserveiras, portos, sanidade, todo o personal que traballa no hospital de Burela, educación, institutos, FP, mocidade dispersa, sin coche. Claro, un alumno de instituto non ten carné, claro. Comercio e ocio, Ribadeo e Viveiro, dormir nun concello, traballar noutro, estudar nun terceiro, mercar nun cuarto. Isto é o que está pasando aquí na Mariña. O sea, aquí hai moitas persoas que viven o espacio a tempo parcial. Es decir, viven nun concello, traballan noutro, van de compras a outro e visitan un familiar noutro, ¿no? E isto todos o sabemos, ¿no? Eu, como teño unha experiencia de Mondoñedo, pues, sei perfectamente que isto é así. Moita xente de Mondoñedo que vai a traballar non sei, a Foz, e que logo vai de compras a Ribadeo e ao hospital de Burela. Isto é a práctica diaria aquí. E claro, esta intensidade de fluxos e o feito de que estemos cruzando os límites municipais constantemente é o argumento definitivo para ter un transporte público integrado. E para ir rematando xa, voume saltar varias diapositivas e vou a pasar as dúas diapositivas finais. Quedan esta e outra. Tres conclusións para o debate que vai vir agora. Mudar o paradigma. Temos que pasar das infraestructuras de crecemento a servicios de accesibilidade. Os éxitos mídense en persoas que deixan de estar illadas, non en kilómetros de asfalto. Segundo, rescatar e reinventar o FEDE. Transformar a plataforma lineal en un verdadeiro tranvía de proximidade, con frecuencias metropolitanas e apeadeiros reubicados. Terceiro, transporte a demanda inteligente. Un sistema de transporte digitalizado, con aplicacións móviles, como Dios manda, que sirva para, sobre todo, o interior da Mariña, que evidentemente non ten ferrocarril. Estou falando de Mondoñedo, de Lorenzán, de Alfoz, de Ferreira, de Ourol. Todos estes municipios, incluso a parte máis montañosa de outros municipios costeiros, por exemplo, Barreiros, etc., non están nese ferrocarril lineal, por lo tanto necesitan unha forma de enlace, e aquí hai esta solución, ¿no? Claro, significa integrar o taxi e xestionarlo de outra maneira, ¿no? As administracións
teñen que subvencionar o taxi, e que é normal, as persoas maiores necesitan o taxi. O que non pode ser é que unha persona teña que pagar unha cantidad astronómica para ir a facerse unha proba nun hospital, non? Ou o que pasa sempre, que se acaba recurrindo a familiares, ou amigos, ou a veciños, non? Pero eso é unha solución de emerxencia. E xa a última diapositiva da proposta a acción. Quen fai que? A Xunta ten que liderar unha autoridade única de mobilidade para a Mariña. Isto é fundamental. Integrar tarifas horarias, priorizar o rescate de FEDE como tranvía de proximidade. A Xunta de Galicia ten que liderar isto, debería liderar isto, debería apostar polo tren e debería reclamar a cesión da vía estreita e do ferrocarril do norte. Concellos e comarca, cooperar máis alá das realidades locais, reubicar apeadeiros, planificar sendas peonís e ciclistas e dimensionar os servizos a escala real da cidade lineal. E por último, o Estado, que podría facer? Mentras non se transfire a Xunta, modernizar a vía estreita, garantir a conexión coa meseta e acordar con Asturias un espazo de mobilidade común. Pero non só iso, sino tamén falta apurar na A74, que é algo fundamental, non? En definitiva, a situación é bastante mala, hai que recoñecerlo, e eu non quero ser pesimista, ni moito menos. Eu o que quero é poñer os problemas enriba da mesa, pero tamén poñer solucións, e sinceramente eu creo que, como acabamos de ver aquí, existen os problemas, están aí, non os vamos a negar, todos estamos sensibilizados, pero tamén hai solucións, e non son solucións imposibles, son solucións que xa se probaron e que funcionan en outros territorios, e polo tanto eu creo que é unha cuestión de vontade política, nada máis, non? De vontade política que se concreta en dedicar investimentos, en investir e en fomentar este tipo de transporte sostible, non? Un último argumento xa é o tema do cambio climático, é dicir, bueno, levamos moitos anos xa vendo que isto parece que é unha realidade, non? Bueno, pois o transporte tamén ten que ser un transporte sostible, temos que intentar reducir as emisións. É outro argumento máis para isto, aparte do argumento económico, para que as familias poidan aforrar algo de dinero. Hai familias que eu creo que se lles debe ir todo o presuposto nos coches que teñen, non? Non o sei, pero hoxe por hoxe é imposible vivir sin un coche na Mariña. Imposible, eu creo. E eso, a Xunta, creo que a peza do puzzle que máis traballo ten que facer, non? Pero, claro, se non hai vontade, é moi difícil, non? A Xunta debería liderar o proceso. A Xunta ten plans de transporte metropolitano para Coruña, para Santiago, pero por que a Mariña non pode ter un? Porque a Mariña non ten unha cidade de 50.000 habitantes ou de 60.000, vale, pero a Mariña ten varios núcleos, é un espacio policéntrico que é unha cidade de varios núcleos que ao final ten 80.000 habitantes. Entonces, non sei por que non pode ter un plan de transporte e unha autoridade de transporte propia, non? Non o sei. Bueno, pois nada, estes son os meus apuntamentos que, xa digo, espero non ter sido demasiado pesimista, porque, sobre todo, creo que tamén poñemos en riba da mesa solucións, non é que simplemente nos dediquemos a criticar, poñemos na mesa solucións, e solucións hainas, como acabamos de ver. Entón, é unha cuestión que eu creo que convén sensibilizar a moita xente e facer moita pedagogía, sobre todo que circule moito tamén polos medios, non sei, de algún xeito creo que hai que empezar a concienciar a xente da necesidade de unirse todos e traballar a prol da comarca, non? Porque evidentemente se non hai unión é imposible facer isto. Para isto ten que haber unha unión todos a una, non? Que senón non é posible. Se cada un vai polo seu lado, isto non sale, non? Pero, bueno, se hai un proxecto común e hai un proxecto ilusionante e hai que tirar o carro, eu creo que pode ir para adiante, non? E, de feito, terminará indo para adiante, porque antes ou despois isto vai a ser unha realidade, porque así non se pode seguir. É dicir, alguén en algún momento se dará conta que isto non pode ser, non? Claro, o problema é que se iso mellor pasa no 2045, pois moitos dos que estamos aquí xa non o veremos, non? Pero, bueno, os nosos fillos o mellor sí que o ven. Pero, bueno, eu o que quero é velo eu e que o vexades vos, non? Bueno, nada máis. Gracias.
posto... Ben, como xa sabedes, despois desta exhaustiva exposición que nos fixo Miguel Pazos sobre o tema da Mariña e dos transportes, da mobilidade e da accesibilidade, pois abrimos un coloquio sobre esta temática, e unha temática que para todos os presentes é bastante coñecida, por lo tanto, aproveitemos a ocasión e comecemos ben a preguntar ou ben a facer algún tipo de reflexión. Si vai a hacer algún tipo de reflexión, pido concisión e concreción. Ben, caramba, eso foi o micro. Abrimos turno. Ánimo. Por romper algo. Non é cuestión dos alcaldes, que se non todos. Os alcaldes de cada pueblo. Eso eu creo que é o tema deles. Sí. Nosotros pouco podemos facer aí. Eu creo que é o principal. Este tema, levarlo a un alcalde que dé parte aos outros alcaldes que se poñan en contacto uns con outros e de acuerdo. Parece. Por romperlo. O que pasa que eso sería moito máis fácil se a Xunta liderase todo iso e houbera un plan respaldado pola Desde Xunta. a Xunta, entón, que ser un alcalde das greitas. No, eso é o problema. Que non podemos, claro, que non podemos... Os outros non o reciben. É que non podemos pensar así, eso é o problema. Pero tristemente é así. A veces é así. Tristemente é así. Se non é de greitas, os de izquierdas nin o reciben. Ese é o gran problema que temos neste país, ¿no? Que mezclamos as cousas, ¿no? Pero si se mellora o aeroporto de Barajas, é bo para Madrid, e é bo para España, e é bo para a Comunidade de Madrid. Isto era bon para todos, Claro, de todos os colorines. por eso digo. Carlos. No, se hai algunha previsión económica feita do que custaría poñer en funcionamento correctamente esta infraestructura. Eu non a coñezo, pero xa che podo decir que non é moito, porque polo que estiven averiguando, nin siquiera sería necesario ter dobre vía en todo o traxecto. Sería necesario modernizar os sistemas de seguridade, facer completamente digitais e habilitar uns lugares de cruce. Pero coa tecnoloxía digital de seguridade, nin siquiera sería necesario ter dobre vía en todo o trazado. Non sería moi caro, para nada. Sería seguramente máis barato que facer 3 km de autovía. Seguro. Cambiar tamén o material rodante, claro, meter trens en condicións. Pero eso non é caro. Para nada. Toño. Antes de nada, agradecer a magnífica exposición que fixo conferenciante, a que fixo aí Miguel, porque aclaroume moitas dúdas. Estes días discutí con Gonzalo e con Pintos a respecto de Febe, bueno, por WhatsApp. Anduvemos aí discutindo a raíz de que iba a haber esta xornada tamén. Eu creo que deches perfectamente no clavo, porque eu era, bueno, daba por perdido tamén o Febe, pero apuntarse unhas cousas importantísimas. Despois veuse nos a cabeza o de os Cotren, bueno, todo eso, o Gal 30, porque puxemos nós 4 horas autonómicas e todo eso, que sí que se lle pode sacar moitísima partida, efectivamente. Non depende dos alcaldes, depende de si esas competencias as tuera a Xunta ou non, porque a Xunta quere competencias, mas o litoral, sí, para montar chiringuitos, máis ou menos. Non vamos a discutir ahora en debates partidarios, pero sí que pois, en toda a comunidade, obviamente. Despois, o FEBE, claro que o Estado se quere deshacer dele. Non entendemos, por exemplo, nós en Barreiros, desde o Concello, pedimos o cambio da estación de tren de Barreiros, do Apiadeiro, a 2 km ali perdido no monte. Efectivamente, pues metemos 600.000 euros, están consignados, xa está en fase de exposición pública, para traerlo para o centro do pabellón de deportes, e según baixas do centro de Barreiros para a playa. Nós tamén o fixemos, porque tamén temos un proxecto, falta a consignación orzamentaria, que temos parte dela coa Diputación,
que é de facer unha vía para bicicletas e para trenes para unir San Cosme coa zona de praia, que foi un dos argumentos que lle dixemos a Arif para o que queríamos salir. Eso estaba aí todo, no PowerPoint tamén, coincidimos. E entonces digo, pois pídeles eso, Dancho, pero se non hai frecuencia, se non hai outra cosa, para que non van a gastar os 600.000 euros? Pois gasten, nos queremos la vida, por iso lle pedimos, pero é un sinsentido total, non hai, parece que andan como a pito sin cabeza, non se coordina nada, é a reflexión que quería ver. Gonzalo. Bueno, pero aí tanto Toñito como Pinto como Gonzalo sabemos que o problema, máis alá da exposición, eu concordo absolutamente, é que é un problema de sentido común. Os tres sabemos que non é un problema de sentido común, é un problema político, pero político nacional. Quer dicir que mentre siga o goberno que sigue na Xunta de Galiza, o problema non vai ter solución. Para que o problema ter solución, ten que cambiar a correlación de poder que hai na Xunta. E sabemos que a cousa pasa por aí, porque un goberno como o do PP, ou vamos falar de neoliberalismo, ou vamos falar dunha concepción política de para quen goberna, e vamos a falar que se non son os amiguetes de sempre, ou eles mesmos, ou potenciar o sector privado, tal, a cosa non vai para diante. Quer dizer que, para que este problema remate, temos que sacar a Xunta de aí e poñer ao bloque, non hai máis. Eu creo que máis explícito non pode ser. Moi ben. Desde o meu Que non punto... ten que ver coa exposición maravillosa que fixexe. No. Pero bueno, Desde o meu punto de vista, claro, desde o meu punto de vista, é pena que sexa un tema político, ¿no? Porque debería ser un tema técnico e un tema de sentido común. É dicir, ao marxen de calquera ideoloxía, todo o mundo debería estar de acordo en potenciar o transporte público. E nese sentido hai un exemplo moi curioso que é o caso de Austria, ¿no? Que é un país verdadeiramente moi conservador, pero que ten o mellor rede de transporte público do mundo, ¿no? Entón, eu creo que non é un tema de dereitas e esquerdas tanto, sino de sentido común. non estou falando especificamente do que aquí acontece. Falo de Galicia. No. Evidentemente, cada un ten a súa forma de velo. Eu creo que a Xunta de Galicia na actualidade non está facendo absolutamente nada polo tren, non? Pero, insisto, creo que é un debate que hai que dar a nivel técnico e a nivel de sentido común. É dicir, nos concellos firmase un pacto pola mobilidade, moitos concellos hai firmado un pacto pola mobilidade, e ese pacto é un pacto de mínimos que está asinado por todos os partidos con representación. E isto que habería que lograr aquí, facer como un pacto autonómico por isto e que todos os partidos o firmaran, incluído o PP. E xa está. O sea, creo que esta Xunta de Galicia non está facendo nada polo ferrocarril. Pero creo que é un tema que trascende o político, un tema de que a sociedade civil ten que reclamalo e ten que xa poñerse as pilas con isto, ¿no? Por eso creo que esta plataforma ou este tipo de encontros que son moi interesantes, porque deberíamos reclamar eso independentemente do partido o que votásemos, todos. Deberíamos reclamar un transporte público de calidade e frecuencias e deixar o coche na casa salvo o necesario. Eu non quero que se me malinterprete do que dixen, non? Non trataba de levar auga, ningún libro, moito menos. Si falo de sentido común, que é fundamental, a solución está clarísima. Tamén todos nós sabemos que por sentido común a xustiza tiña que funcionar de outro xeito. É mirar o que está acontecendo, é mirar o que acontece con certos xuíces. E tamén de sentido común é que a prensa, os medios de comunicación, aí puxeche Praza Diario, estas minorías, tiña que refletir o que acontece na sociedade, non é así. Entón, iso me refiro eu coa cuestión política, que é máis alá de Viena, eu falando da miña nación, que é Galicia, non estou falando xa do PP como ideoloxía política, estou falando xa como tamén grupo de xestión, ou como quen ten tira dos fios do que acontece no país. E a este PP
nunca lle vai interesar as cuestións de sentido común que aquí tamén expuxexe e que temos todos nós na cabeza. A eso me refería. Non a barrer para o No, bloque. no, entendo. Que o voto bloque, Entendo o teu punto de vista. A ver, algún comentario como se hace? Alguna cuestión máis? A ver, eu xa sei que sí, claro, Iván. Sí, eu quería comentar, porque falaches moito moi ben, ¿no? do tema da mobilidade e hai unha eiva que penso que temos socialmente, culturalmente, parte da mobilidade do coche, ¿no? Donde te gusta conducir e a liberdade que tamén moitas veces se asocia a esa disponibilidade, ¿no? E o tema do que comentabas dos aeroportos e do AVE, ¿no? Son dúas cousas completamente distintas e moitas veces as mesturamos. E moitas veces desde as propias ciudadanías, mesmo mariñás, alegámonos de que se invistan miles de millóns de euros en subvencións a aeroportos para poder ter un día a posibilidade de ir nun voo a, cando me case, a Bali ou sabe Dios a donde, ou por se unha vez ao ano pois quero coller o AVE e ir a Madrid, non? Porque claro, o AVE é para ir a Madrid, non hai outra alternativa, non é unha cousa de mobilidade, senón que digamos que está moi encauzado a determinado sitio e a mesmo sen paradas intermedias se pode ser. Entón, claro, cando nos reclamamos ou nos convencen de que o desenvolvemento da nosa comarca depende de ter unha boa comunicación coas metrópolis, cos centros alleos que están fora da nosa vida diaria, pois, claro, eses cartos que se invirten por millóns, como, a ver, ibas dicir, prometiches que ibas comentar algo sobre a corrupción pero despois meter tantos cartos no hai. Sí. Pois claro, eses cartos obviamente se sacan de outro sitio, ¿no? Se metemos podemos gabarnos de que somos o país do mundo con máis kilómetros de AVE despois de China, pois é a base e moita xente di, ai que ben que temos o AVE, pois por eso non temos a FEBE, e por eso non temos estes outros tres regionais que realmente son os que vertebrarían a nosa mobilidade local, non? Despois hai unha segunda cuestión, e remato, é o tema da electrificación, non? Todos sabemos que estamos abordando o pico do petróleo, sabemos que nas vindeiras décadas cada vez vai ser máis caro esa mobilidade a base de combustibles fósiles e que imos precisar mobilidade eléctrica. E de novo, os gobernos están apostando por unha mobilidade eléctrica que non é a mobilidade eléctrica auténtica, viable e xenuína que sería o tren electrificado, senón que están dicíndonos que podemos manter esa liberdade do coche particular pero eléctrico, cousa que non vai suceder, nunca vai suceder esa cantidade porque non hai a posibilidade de non hai materiais no planeta para transformar a flota actual de combustibles fósiles en flota eléctrica. Entón, pois, de novo, outra vez cerramos o tiro cando falamos de mobilidade e sempre queda o que realmente sería viable e útil, pois afastado de... Sí, Claro, totalmente. De feito, o que ti comentas é o mismo que diría Antonio Turiel, ¿no? Que é un dos que máis sabe de todo isto, ¿no? E efectivamente, a electrificación total de todas as frotas que temos é imposible hoxe en día, ¿no? E en relación co do AVE, efectivamente, hai unha obsesión por comunicarnos con Madrid que non ten moito sentido, porque se vos fixades no cuadrante noroeste da península, ¿no? Que é onde estamos nós. Imaginemos a península ibérica dividida en 4 partes, ¿no? A cidade máis importante é Porto, ¿no? E para nós é moi importante poder chegar a Porto e utilizar por exemplo, o seu aeroporto, ¿no? Que ten conexións directas con un montón de destinos, ¿no? Claro, haberá quen diga, no, é que é un aeroporto que non é español. Bueno, pero é que estamos na Unión Europea, ¿no? Pois se estamos na Unión Europea, que máis dan as fronteiras, ¿no? Como decían as tanxugueiras, ¿no? Pois xa está. Entonces, para nós sería estratégico conectarnos con norte de Portugal, moito máis estratégico que ir a Madrid, moito máis, pero eso non está na xenda, claro.
Hai 2 ou 3 anos organizáramos unhas jornadas transfronteirizas en Tui e faláramos co comisario do Corredor Atlántico, José Antonio Sebastián, tamén viñera o coordinador do Corredor Mediterráneo, Josep Vicent Boira, e puxéramos en riba da mesa distintas posibilidades para facer, pero é que eso vai moi lento porque non é a prioridade, a prioridade é radial, seguimos no esquema radial. Lembro que no Plan Galicia, no ano 2002, cando foi o verquido do Prestige, a resposta do goberno de Aznar foi o Plan Galicia. E o Plan Galicia, que se concretou nunha serie de mapas sin ningún tipo de apoio por detrás, unha das promesas de Aznar naquela época era o AVE transcantábrico. O sea, imaginadevos, o AVE transcantábrico. Imaginadevos ir en tren de alta velocidade de Burela a Santander en 2 horas ou 1 hora e media. Imaginadevos. Era un gran avanzado a súa edade. Sí, pois eso é o que se prometera. Un AVE transcantábrico. Sí, que se promete. Claro, que o papel aguanta todo, non? E a realidade, pois, é un problema. Porque, por exemplo, hoxe en día, si quere decir de Valencia a Murcia, me parece que o trazado, que o percorrido máis curto é por Madrid. Todo ben. E, bueno, pois o mismo, si quere decir de Galicia a Cantabria en tren, pois o mismo. A mellor cambiades en Aranda de Duero, pero, bueno, da igual. Desde logo o camiño máis curto non é Santiago, Coruña, Coruña, Ferrol, Ferrol, Ribadeo, Ribadeo, Gijón, Gijón, Oviedo, Oviedo, Llanes, Llanes, Santander, Santander. No. Ese non é o camiño máis curto. De todas formas, hay una conexión entre lo que es movilidad y accesibilidad a lo que son servicios públicos. De Ribeiro a Ribadeo son 70 kilómetros y una población de 100 y pico mil habitantes. En una población de 100 y pico mil habitantes debería haber 3 hospitales, no un hospital. En la zona interior de La Mariña, las escuelas rurales están desapareciendo. Diversificar un poco los servicios que hay entre las 3 grandes ciudades, que son Ribadeo, Burela y Ribeiro. Diversificarlo más entre otras ciudades, ¿no? Eso también daría mucho accesibilidad a la gente. Claro. ¿Entiendes? Yo creo que el problema que tiene Galicia a nivel estatal es que el Estado central quiere vaciar Galicia, dejar Galicia, la costa cantábrica, pues en plan turístico. Aquí la mancomunidad de municipios, por ejemplo de La Mariña, lo único que promociona es el turismo, no promociona otra cosa. Entonces, pues claro, si dedicamos todo al turismo, el turismo ya sabemos lo que trae. Veamos Benidorm, veamos la costa atlántica, cantábrica, catalana, etc. Entonces eso es destruir un poco lo que es las raíces gallegas. Primero es la eliminar el campo, la agricultura, la ganadería y dedicado todo pues al consumismo, a la cosa no productiva. O tema claro, da accesibilidade é fundamental. De feito, para min o problema fundamental é a accesibilidade, non a mobilidade. Como decía ao principio, moverse non é unha obrigación. O que é unha obrigación é ter acceso aos servicios, é o que debe dar o Estado, non? A mobilidade é unha resposta a esa demanda de accesibilidade, pero non por movernos máis imos a ser máis felices. Imos ser máis felices se temos un entorno e temos servicios distribuídos e próximos a onde vivimos. Claro, a mellor había que empezar por aí, non? A mobilidade está moi relacionada cos usos do solo. Se temos usos do solo, unha cidade zonificada e onde hai, como as cidades en Estados Unidos, que unha parte da cidade hai un campus, outra parte hai un centro comercial, outra parte das áreas residenciais, etc. Eso xenera unha mobilidade brutal, un montón de kilómetros. Eu estuve unha temporada en Canadá e para comprar unha barra de pan había que andar 2 kilómetros, pero é que non había outro sitio cerca de onde vivía eu, había que andar 2 kilómetros. Claro, a xente me miraba como un extraterrestre, porque todo o mundo iba en coche, e ese é o modelo que non pode ser, non? Entonces, contra iso está a lógica da proximidade.
de ter os servicios e os comercios e todo máis cerca da casa posible. Pero iso que implica? Implica tamén que o Estado ten que ser consciente disso e ten que haber un Estado forte tamén, claro. Se o Estado se evapora, pues, claro, ao final a xente vai a necesitar moverse para facer para cumprir esas necesidades de abastecerse de un ben material ou de ir ao médico ou de ir a levar un fillo a unha escola de música. Claro, aquí hai, por exemplo, antes de entrar vi que había unha escola municipal de música aquí ao lado. Bueno, pues eso está moi ben, porque a alternativa a eso es que sería ir a non sei onde, onde hace un conservatorio en Burela, creo que hai. Viveiro. Vale, pues a Viveiro, ¿no? Gracias a que hai ese servicio aquí, pues polo menos cando empezan os rapaces a estudiar música, pues poden facelo na casa, ¿no? Eso é o camiño, ¿no? Claro, logo se hai unha persoa que xa destaca e lle gusta moito, pues irá subindo de nivel, ¿no? Pero sí, estou de acordo, o sea, os servicios teñen que estar ao alcance da xente, claro. Alguna cuestión máis, sí? Vamos, cando falasteis da accesibilidade, falamos de que caracteres. Creo que un dos grandes problemas para mí é que non hai unha boa comunicación con os sitios onde de verdade necesita a mocedade, necesitan os estudiantes. Temos que ir a hospitales a Lugo, temos que ir a hospitales a Santiago, tes que ir dali, estás jodido, porque non hai unha comunicación. Eu creo que temos que loitar por unha comunicación por aí. Loitar para que de verdade o estudiante que teña que ir a estudiar a Santiago teña unha maneira de ir á Mariña, porque non todo o mundo ten un coche para que o poida vir nel ou coller o Blablacar. O que hai que pensar é que hai que poñerlle servicios. Ten que ir a xente, calquera de nós ten que ir ao hospital a Lugo. Estás ali para calquera de nós que ten un coche moi ben, pero a persona que non ten un coche ten que ir ali. Como fai para poder chegar ali? Creo que máis que infraestructuras é buscar servicios, que me den servicios, que me den salida. Creo que un comentario meu, pero bueno. No, totalmente de acordo. Porque eu tuve nenos estudiando e iso é un gran problema. Os nenos da zona toda das Rías Baixas teñen, según salen das clases, teñen, se non aos 10 minutos, 15 minutos, teñen para onde ir. Pero a Mariña hai unhas horas determinadas e hai uns días determinados que non hai. Totalmente. Eu en algún momento tuve que coller autobuses para ir a Lugo e había que coller ás 8 da mañá, pero abilo. A ver, é que eu, por exemplo, se algún día quero ir a Mondoñedo desde Santiago en autobús, é que non podo. É que non hai. Non hai. Pero entonces, Bueno, é que... Pero eu creo que aí o mellor se claro onde temos que protestar. A que eso teñamos. Claro. Claro, o resto sí está ben. Hai que intentar conseguir mobilidade por aquí, hai que buscar. Pero, claro, hai un momento determinado en que esa situación se nos van a presentar e aí non está a solución. Eu recordo que unha vez collí un bus e tardei 3 horas e 45 minutos de Santiago a Mondoñedo. Bueno, pero... É unha locura, Sí, pero o tempo xa se pero que había un día, hai un día. O tempo de distancia, pero o que máis lo que nos ten unha persona que non se queda ingresada no hospital de Lugo ou no hospital en Lugo ou en Santiago, e por lo menos debemos de ter un autobús a mañá e un autobús a noite, aunque non fora rentable para a empresa, pero a Xunta é a que ten esa responsabilidade. A Xunta saca unhas condicións, hai unha concesión e a empresa preséntase, pero a empresa o que fai é dar resposta a esas condicións que pon a Xunta. Se a Xunta non demanda que haxa máis conexións, pois a empresa non vai facer. Eu digo que sería unha cosa que queríamos que claro, obviamente. É dicir, que é algo non hai que loitar porque... Claro, pero aí, como en todo, eso que implica? Pois poñer máis diñeiro para que haxa máis servicios, igual que para poñer máis persoal nos centros de saúde e para... É sempre o mesmo. Ao final é unha prioridade de onde investes o diñeiro, non? Se o investes en facer kilómetros de asfalto ou investes en dar un servicio de mobilidade, non? A nivel electoral queda moito mellor inaugurar kilómetros de AVE, claro. Pero logo a xente normal... Habría que plantearse se é interesante facer o material ou de verdade de un servicio a xente. Entendes? Porque se de verdade tuveramos medios de comunicación, se conseguiría de outra maneira. A ver, o de poñer un autobús máis frecuencias a Lugo, eso sería factible e habería demanda, pero claro, se ninguén o plantease e a Xunta non o fai... É que non ten que plantear en cada pueblo? A Xunta é a que ten esa responsabilidade. En cada pueblo non é Xunta. Non, a ver, o servicio de transporte interurbano é competencia da Xunta. É competencia da Xunta, que non ten que reclamar
Ah, bueno, claro, que non Sí, ten que reclamar O señor alcalde, os alcaldes, pasando do señor os alcalde. alcaldes, os cidadáns, Os todo alcaldes o mundo. aparece visible. A sociedade A todo o civil. pueblo. Sí. Tedes alguna cuestión máis? Si, eu era unha... Quería te preguntar que opinión che merece o estado actual do servicio de transporte a demanda que, polo menos na página web da Xunta, sí que existe. Na realidade, dubido, porque no meu caso, por exemplo, a miña parroquia hai un servicio a demanda que utiliza o transporte público, o transporte escolar, e onde non chega o transporte escolar habitualmente, pois a demanda diría que aparecer o autobús por ali. Está na página web. Eu creo que ninguén dos meus veciños sabemos ou sabe que tal servicio existe. Solo vou decir unha cousa. O número de teléfono que tedes que chamar para ese servicio é un 988. O sea, un teléfono da provincia de Ourense. A partir de aí, pensad o que queirades. O sea, intuitivamente, ti se vives en Lugo, non vas a chamar a un número de Ourense para coller un bus, non? Pois eso. Eu vi probar, a ver se chega o autobús. Un 988. Porque ti se buscas o teléfono, vas a web da Xunta, transporte a demanda da Xunta, é un 988. Provincia de Ourense. Non sei se é moi normal que desde a provincia de Ourense se xestione a mobilidade na Mariña de Lugo. En teoría está ben, na práctica moi mal. Había cousas, por exemplo, no Noitebús, que era algo que eu creo que estaba bastante ben, non? Había percorridos aquí a Moimenta, iban, por exemplo, non? Moimenta é un centro da movida nocturna importante do Concello de Cospeito, non? E máis... Iban á discoteca dentro. Por eso digo, e ese era un servicio público e a xente utilizaba. O sea, se a xente lle das o servicio, a xente utiliza. A ver, non sei, supoño que había algún caso de xente que iba un pouco perjudicada nos buses e tal, pero bueno, eso son cousas da vida, non? Pero o servicio existía e a xente utilizaba e evidentemente eso era moi interesante porque reducía moito a sinistralidade. Por desgracia, cada certo tempo hai unha noticia destas de accidentes de, en fin, de xente sobe, non? Pola noite. E el tren, el FEBE sí que lo utilizan los jóvenes ahora. Sí. Cuando empieza el verano. Sí, para ir ao festival de Ortigueira. No, entre la avenida de Burelazo. Sí, porque a xente sobe non ten coche. Pasa que tienen que volver a las 7 de la mañana. Claro. A ver, para que haxa demanda ten que haber oferta, si non é imposible. É igual que, por exemplo, claro, o autobús no urbano nas cidades, bueno, pues ten que haber unha oferta boa, porque senón a xente non o vai utilizar. O sea, é que, por exemplo, en Santiago a xente non utiliza o autobús porque os servicios non é bo. O sea, ni siquiera hai unha aplicación para ver os horarios, as pantallas non funcionan, os autobuses retrasanse todos, a veces solápanse 2 ou 3 buses xuntos. Conclusión, a xente non utiliza o bus. Entón, claro, pues hai que ofrecer un servicio de calidade tamén. Bueno, Gonzalo. Non vou ser pesado. Eu só unha observación final, porque a verdade é que me vou así un pouco mosqueado, porque non sei se o magistral xeógrafo que tamén levou esta palestra xogaría un pouco cunha técnica de marketing ou dicer que a FEBE, non sei que calificativo empregou, escatolóxico non escabroso, ou que podía haber certas razóns escabrosas en que o FEBE tal, pero que xa falaría delas cando fora tomar algo. Eu, claro, non vou tomar nada con vos, non polo xeógrafo, sino por xusto que o pesado. Entón xa me contaredes cales son esas razóns. Non, eu podo decilo, non hai ningún problema en decilo. A ver, a obra pública evidentemente pues, significa un trasvase de diñeiro público moi importante cara ao sector privado, ¿no? Sí. As licitacións de obras públicas. As empresas constructoras son un lobby moi potente. Bueno, pues todos sabemos quen está no palco do Bernabéu.
E a partir de aí empezamos a tirar o fío e non é tan difícil, non? Cando se acaban as autovías, pois acabase o pastel e hai que pedirle ao cociñeiro que faga outro pastel. E ese outro pastel... E xa está. Este é un remate perfecto. Xa. Metete na repostería. No, é que, a ver, en principio non gusta entrar nestes tipos de verbalizacións tan explícitas, pero realmente é así. É así. Pero esas cousas son as que explican o resto. Xa. Hai varios libros moi interesantes que explican isto e pode ser, sí, hai varios que explican perfectamente e documentadamente. E hai unha persona, Paco Segura, que se chama Paco Segura, de Ecologistas en Acción, que, bueno, explica moi ben, cotexando varios documentos aí, bueno, unha cousa tremenda. Ya está. Bueno, a ver, non sei se tedes algunha cuestión importante que plantexar. En todo caso, me aproveito en la que non esteñamos demasiados aquí agora. Na saída hai unha mesa pequena con uns folios en blanco para que aquelas persoas ou colectivos que puderan estar interesados en conformar ou intentar conformar un grupo de traballo sobre esta materia, ten un tono indicativo, obviamente, pois podan deixar os seus datos aí a efectos de poder formalizar algún tipo de encontro e ir falando un pouco do que facer nesta situación e como coordinar unha acción que de alguma maneira, bueno, pois poda levar a satisfacer os obxectivos de superar estas eiras que hoxe falamos aquí. Entón, polo digo, entre outras cosas, porque eu sei que hai algún colectivo que de alguma maneira quería abordar esta temática, non? Entón, pois, bueno, aproveitemos, se queredes, a ocasión, a pesar de que, bueno, non esteñamos demasiados, pero sí podemos ampliar despois a cuestión se vos interesa. Podo dar un recado? Sí. Aproveito para decirvos que si tedes conta de Instagram, que estamos en xeografía.gal, vale? Xeografía.gal é unha conta que fixemos un grupo de profesores do Departamento de Xeografía da Universidade de Santiago para promocionar a xeografía. Entón, bueno, estamos publicando contidos cada pouco, queremos difundir a utilidade da xeografía, que creo que é unha disciplina moi útil, e que non se trata só de estudiar de memoria listas de ríos, capitais, etc. Por lo tanto, bueno, se tedes Instagram e queredes seguir esa conta, xeografía.gal, tamén hai unha página web que é xeografía.gal, entón aí imos pendurando cousas e, bueno, é un lugar de encontro tamén, non? Se alguén quere contactar con nós, pois a través de Xusto, ou, sin problema, a través do correo electrónico que hai, atopades facilmente na página web sin ningún problema. Bueno, e nada máis, eu agradecer a presencia hoxe de Miguel con nós aquí. Espero que vos gustara a exposición que realizou e que, evidentemente, tamén teñen os resultados prácticos a futuro. E hai traballos colgados na rede que temos sobre todo isto, que é outra cosa que non vos dicen, pero se alguén lle interesa, pues tamén me pode mandar un correo e temos bastantes cousas feitas sobre isto. Quero dicir que cando falamos de aquí, de todo isto non falamos sobre nada, falamos sobre datos e sobre estudios que temos publicados e que están colgados na rede, non? Entón, bueno, que saibades iso tamén. Por exemplo, Mateo fixe unha tese sobre o ferrocarril en Galicia e esa tese está colgada na rede, o sea que unha tese codirixida entre a Universidade de Santiago e a Universidade de Toulouse, e hai moitos informes, traballos, etc., que están todos disponibles en aberto, así que eso é importante, porque, a ver, nos temos que traballar con datos, non podemos falar por falar, non? O noso, digamos, o noso é traballar sobre certezas e sobre datos, non? Nós non vimos aquí a opinar, vimos a falar de cousas que existen e que son realidade a partir de datos, non? Entón, por eso creo que tamén somos universidade, non? Non temos que opinar, temos que ser honestos, temos que ser coherentes, temos que decir o que hai.
E iso é o que temos que facer nós. Ser notarios da realidade, nada máis. Vale, ben. Bueno, pues veña,